Sí. Sí. Está ben. Bos días. En primeiro lugar, gustaríame propor un minuto de silencio en sinal de duelo cas víctimas da dana que afectou a Valencia e a concellos de Castilla-La Mancha, xa que esas desgracias, por desgracia, redundando no tema, non temos que contar con elas e temos que estar preparados para asumilas no momento que nos toquen. Entonces, se estades de acordo, do comezo a un minuto. Ben, mandarlle, creo que estaríamos de acordo todos en mandarlle o apoio e ánimo ás corporacións municipais destes concellos que lle toca xestionar pois toda esta desgracia que a miña imaginación non me alcanza para o que poden estar pasando. Así que, desde aquí, desde Trasmiras, mandarlle todo o ánimo e toda a forza que se lle poida mandar. Ben, damos entonces comezo ao primeiro punto que hoxe nos trae a aprobación se procede do anteproxecto da residencia de maiores e centro de día O Vimieiro, Concello de Trasmiras, elaborado polo arquitecto don José Javier Avilairas Rei. Vale, tivestes oportunidade de miralo. Do que se trata é de cumplir cos ratios que marca a lei e que estaban xa previstos no anteproxecto anterior. Simplemente é ampliar o espacio según os usuarios que ampliamos o servicio tanto de residencia de 45 a 59 habitacións e o centro de día. Eso ven dado por a normativa vixente e o que fixo o arquitecto foi repartir dentro do terreo contando digamos, co informe favorable da arquitecta municipal que di que iso que é viable, esa construcción. Tedes algo que aportar ou intervir? Nada. Anteproxecto non. Facemos a votación entonces. Votos a favor? Bien. Aprobado por unanimidade logo. No segundo punto, a aprobación se procede do estudio de viabilidade do contrato de concesión de obra pública da residencia de maiores de Trasmiras, revisado e actualizado artículo 247 da Lei de Contratación de Servicios Públicos de data 25 de 10 de 2024, elaborado polo letrado don Alfonso Grande Pérez. Ben, o mismo,
fíxose un estudio económico e un estudio de viabilidade para solicitar a subvención, na que se utilizaron uns valores e uns estudios económicos que nos sirven de base para elaborar este e dar continuidade a aquel informe de viabilidade, ampliando as novas plazas e os novos servicios. Entonces, o que se plantea é seguir utilizando esa base para ampliar os números. Entonces, se tedes algo que aportar, sí? Sí, podo intervir. Sí. Revisando o estudio de viabilidade, pode irse vostede á páxina número 8. Vale. Pola mitad do punto 3C, ve que pon convenio de colaboración entre o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar e o Concello da Peroxa para o financiamento da construción da residencia de maiores do Concello da Peroxa. Bien. Si vamos outra vez de novo á páxina 33, temos o mesmo erro. Igual, fai referencia esta documentación que elaborou o avogado do Concello, Alfonso Grande, tamén a construción da residencia de maiores do Concello da Peroxa, no punto A, contra o final de todo, na páxina 33. Vale, a miña pregunta é, tal como se lee nos informes que hai expostos, colgados na documentación doxe do pleno da secretaria, todo o tema da residencia externalizouse co tema de que o leve o avogado do Concello, que é o Alfonso Grande. Imagino que por facer este estudio nos vai a cobrar, porque xa no ano 2023, cando naquel pleno do Brao tuvemos que facer as modificacións pertinentes para presentar esta documentación ao consorcio, vale, xa o fixera el, xa fixera modificacións, e daquela xa nos cobrara 3.388 euros por facer esas modificacións. Gustaríame preguntarlle canto nos vai a cobrar por facer un estudio, un corta, pega, as probas me remito, porque na páxina 8 e na páxina 33 isto é un corta-pega que se fixo para, supostamente tamén estudio, para o estudio do Concello da Peroxa. Canto nos vai a cobrar por isto? Porque é que fai esta documentación e nin siquiera se revisa. Si xa daquela nos cobrou 3.388, ahora que nos vai a cobrar 6.000 euros, 8.000 euros por facer un corta-pega. Mire, revisando a documentación que trae hoxe a pleno, creo que os concelleiros do bloque do Concello de Trasmiras, os concelleiros do bloque do Concello de Xunqueira da Ambía e os concelleiros do bloque do Concello da Peroxa podíamos xuntarnos os tres para revisar a documentación, porque é exactamente a mesma. A parte de que é o mesmo letrado quen nos asesora a vostedes, a documentación é a mesma. E, home, canto lle vai a cobrar por isto? Porque se xa o ten feito de outros concellos, fai un corta-pega, non o revisa e o trae a unha mesa de pleno, hoxe, sin revisar, a min gustaríame saber que servicios estamos pagando, porque, dende logo que, mirando solo por encima, xa se pode detectar isto. Estamos no Concello de Trasmiras, non no da Peroxa, Terminou. Non terminei, porque, bueno, isto vai correlativo ao punto 6. O punto 6, que vamos a tocar posteriormente, é o estudio de viabilidade que estaba aprobado en pleno con anterioridade de Coviastec, da empresa Coviastec. Resulta que se revisa o informe que nos traen agora neste punto número 2, vale? Está asinado por Alfonso, vostede mesmo acaba de ler no enunciado, vale? Resulta que o do número punto 6 está asinado por Rafael Ciciz,
que é o informe que presentou o estudio de viabilidade á empresa Coviastec. Se calquera persoa busca en Google despacho de abogados grande, aparecen estes dous abogados, tanto o Alfonso como o Rafael. Quero dicir, o Alfonso traballa po Concello e o socio, o Rafael, traballa para a empresa Coviastec. Fan un corte e pega de documentación de ambos lados. E por isto vamos a pagar unha salvaxada probablemente de factura por presentarnos esta documentación, facendo un corte e pega da que fixo Coviastec asesorado polo seu compañeiro Rafael. Home, aquí xa estamos vendo unha vinculación clara entre abogados e entre intereses, concello e empresa, directamente, porque son socios. E non o digo eu, porque se se busca en Google aparece que son socios, os dous. E un firma a documentación do concello e o outro firma a documentación de Coviastec. Entón, bueno, contésteme o que considero oportuno, pero agradeceríalle que o primordial, basicamente, que me diga canto nos cobraron por facer un corta-pega, canto nos cobrou o abogado Alfonso Grande por facer un corta-pega do estudio de viabilidade presentado por a empresa Coviastec, asinado por o seu socio e compañeiro de bufete. Terminou. Sí. Bien. Si escollo o asesoramento deste técnico é porque considero que é o que mellor me pode orientar nestes temas. Porque é unha persona preparada neste tipo de expedientes e é unha persona que xa ten levado outros expedientes noutros concellos que contan con todos os informes xurídicos e técnicos favorables. Igual que fago con outras cousas. Intento, o que non sei, asesorarme con quen me pode axudar e que me poda axudar a sacar pa diante os proxectos que benefician os veciños do Concello de Trasmidas. Se para iso teño que pagar, evidentemente que hai que pagar. E o contrato está no Concello e o expediente está no Concello. Entonces, non hai problema ningún porque é público. E digo escollo porque o asesoramento é personal. É un contrato que eu lle pedín ese servicio. E pido a él porque é él quen me pode ofrecer ese servicio. Ao mellor outro abogado non me pode ofrecer ese servicio porque non ten a formación ou a experiencia que ele ten. E de feito, se usted me está dicindo que outros concellos foron a él e recorriron a él para facer este tipo de expediente, será porque sabrá do que fala, digo eu. Entonces, a partir de aí, o que fan outros concellos ou o que presentan outros concellos, pois non o sei. Eu que sí que sei é que as referencias que tiña del noutros expedientes deste tipo, porque, como pode entender, é o primeiro expediente no que me vexo desde que son alcalde, espero que non sea o último, espero que veñan proxectos desta envergadura para Trasmidas, e xa lle digo, o que intento é pois eso que reclamaban ustedes no último pleno, que dicían que non nos iba a dar tempo, que íbamos a perder a subvención, que non íbamos a ser capaces de sacar pa diante isto. Si, vai haber concellos que non sean capaces de sacar isto pa diante. Pero non este. Este sí que vai a sacar as cousas pa diante. E para iso lle pedín a esta persona que nos botara unha mão e que nos asesorara en como tiñamos que facer este expediente con todas as garantías para que non haxa problemas e que podamos xustificar os cartos á Xunta de Galicia e que a Xunta de Galicia lle poida xustificar ao Ministerio
E o Ministerio lle poida xustificar a Europa. A cousa non é de bromas. A cousa non é de bromas. A cousa é que vai haber concellos que van a perder eses cartos. E é un expediente moi complicado, é un expediente de moitos cartos. É un expediente que poden comprometer ao Concello de Trasmiras. Entonces, necesito de alguén que sepa en que terreo se move para poderlo sacar para diante, nada máis. Usted se estuvera aquí, ao mellor contrataba eu igual. Sí, non se ríe que ao mellor contrataba eu mesmo. De feito, leva concellos tamén do bloque. A que sí? Pode levar quen queira. Non, pode levar non. Estou dicindo que houve concellos do bloque que recurriron a él para facer este mismo expediente. Porque me consta. Tamén hai outros concellos do bloque que non recurriron ao mellor a este tipo de abogados ou a este tipo de asesoramentos e van perder a subvención. A que tamén non sabe? Pois como vayamos con cortapega... Vale, de acordo. Eso non é moi profesional, digamos. De acordo. Digo eu. De acordo. Estou de acordo. Eu normalmente... Ahora, que todos os problemas que vai a ter este expediente sean eses. Firmo ahora mismo. Vale. E canto nos... Firmo ahora mismo. Podes saber o importe... Ahora mismo non o teño. Non o teño na cabeza. Sei que é menos de 15.000 euros por o tipo de contratación que se fixo. 15.000 euros por un Estou cortapega? dicindo que menos de 15.000 euros. Menos de 15.000 euros un cortapega? Elaborado por outros concellos? Bueno, que todos os problemas sean ises. Vale. O que quero é garantizar que este proxecto sale ben. E que se vai a facer en tempo e forma. Simplemente, eso. Se non están de acordo, me pareceme ben. Pero eu o que quero é garantizar eso. Perdón, usted fala de asesoramento persoal, pero que non se... Técnico ao Concello. No, O alcalde de Trasmiras. Acaba de decir asesoramento persoal a vostede para todo este tema. Recórdolle que o seu asesoramento persoal acaba de custarlle aos veciños 15.000 euros, Por un cortapega... Eu dixiñe menos de 15.000 euros. Só que dice usted. Por un cortapega, de unha memoria feita, de un estudio de viabilidade feito pola empresa, o sea, cobraránlle tamén a empresa, cobranlle ao Concello e cobranlle a empresa. E pois fan cortas e pegas. Os dous socios do bufete. Eso está eu dicindo usted. No, digo que se pon Google, abogados, Alfonso Grande, saen os dous. O que cobra e o que deixe de cobrar, todo eso está dicindo usted. Madre mía. Ten algo máis que aportar ou non? Vale. Señor alcalde, por favor. Entrego as chaves de aquí que están todos... Non é nin momento ni lugar e non pode participar no pleno. Ten que respetar. Pode escoitar. Pode escoitar sin problema ningún. Vale, eso é todo. Vale. Non co vexo, entonces pasaba de largo, perdonen. Non hai nada que perdonar. Perdón, son do local, de que local? De local da aquí da Casa de Cultura. Da Casa de Cultura, sí. Que tiña a Coral de Trasmiras. Sí, que nos marchamos de aquí. Vale, perfecto. Vale. Bien. Perdonen, vale. Entonces... Vale. Continuamos. Aprobación se procede. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale. O terceiro punto, a aprobación se procede do regulamento de réxime de acceso ás prazas de residencia de maiores do Concello de Trasmiras. Vale. Tiveron a documentación a súa disposición, non a vou a ler toda, se lle parece correcto. O que sí que me gustaría ler é o que tamén é un compromiso persoal cos veciños de Trasmiras que adquiro no momento
que lle solicito aos veciños de Trasmiras a cesión dos terreos. Vale, entonces, persoas beneficiarias. Poderán ser beneficiarios e, en consecuencia, poderán ter acceso ao centro residencial as persoas que teñan recoñecida a condición de persoas en situación de dependencia de grado 1, 2 ou 3. As persoas en dependencia recoñecida maiores de 60 anos. Coas persoas sinaladas anteriormente poderán acceder á condición de beneficiaria o seu cónxuxe, a persoa unida a elas con unión de feito acreditada mediante a inscripción nalgún rexistro público con polo menos 3 meses de antelación, similar aos cónxuxes, así como os seus familiares por consanguinidade ou afinidade ata un segundo grado, cando concorran as seguintes condicións: ter 60 anos cumpridos, que se faga a solicitude de forma conxunta, a convivencia no mesmo domicilio polo menos un ano continuado inmediatamente antes da presentación da solicitude, con carácter excepcional poderán ser beneficiarias as persoas menores de 60 anos con discapacidade que vivisen sempre por seus pais ou coidadoras cando estes necesiten ingresar nunha praza asistida ou psicoxeriátrica, sempre que se considere que o recurso máis adecuado para as súas características. Requisitos de ingreso. Poderán ser beneficiarias das prazas en centros de residencias as persoas que reúnan os seguintes requisitos: ter recoñecido a condición de persoas en situación de dependencia de grau 1, 2 ou 3, persoas en dependencia recoñecida maiores de 60 anos. Presentan un nivel de dependencia que non requira de cuidados específicos ou atención especializadas que non se poidan atender cos recursos propios do centro. Non padecer ninguna enfermidade infectocontagiosa ou enfermidade clínica que requira atención imprescindible nun centro hospitalario, con non padecer trastornos mentais ou degenerativos graves que poidan alterar a convivencia normal no centro, nin demencia senil avanzada que requira un tratamento nun centro psiquiátrico. Non ter sido sancionado ou con expulsión definitiva dun centro residencial público, obter, conforme ao baremo en vigor, a puntuación exixida en cada momento para o ingreso na residencia solicitada. De non existir praza nese momento, a previa resolución da Comisión Técnica de Avaliación e seguimento e valoración, a adxudicación efectiva da praza realizarase a través da lista de agarda que haberá de confeccionarse en atención aos criterios de valoración obtidos e segundo o procedemento de entrevista establecido a incorporación no referido servizo. Cando as valoracións ou puntuacións de varios usuarios fosen iguais, atenderase ao criterio de idade, maior idade, e no caso de que permanezca o empate, terase en conta a antigüedade na lista de agarda, dando prioridade ás que teñan permanecido máis tempo nesta situación. En calquera caso, para a confección das listas de agarda atenderánse de xeito obrigatorio aos seguintes criterios de preferencia: veciñanza en Trasmiras con dependencia en grado 2 ou 3, sin fillos ou fillas, nin cónxuxe con máis dun ano de antigüedade anterior á data de solicitude de inclusión na lista de agarda. Veciñanza en Trasmiras con dependencia en grado 2 ou 3, con fillos ou fillas ou cónxuxe con máis dun ano de antigüedade anterior á data de solicitude da inclusión na lista de agarda. Veciñanza en Trasmiras
sen dependencia ou dependencia en grado 1 sen fillos ou fillas nin cónxuxe con máis dun ano de antigüedade anterior á data de solicitude de inclusión na lista da garda. Veciñanza en Trasmiras sen dependencia ou dependencia de grado 1 con fillos ou fillas ou cónxuxe con máis dun ano de antigüedade anterior á data de solicitude de inclusión na lista da garda. Persoas dependentes fronte ás persoas con autonomía, con prioridade para os de maior grado de dependencia. Cónxuxe ou persoa con análoga relación de efectividade dun ou dunha usuario ou usuaria do centro. Ser natural de Trasmiras, persoas que xa estean internas noutros centros e sexan naturais ou veciñas de Trasmiras, veciñanza en localidades lindeiras que carezcan de residencia ou que téndoa non haxa praza vacante. Veciñanza noutras localidades, persoas que xa estean internas noutros centros. Outros criterios que poidan establecerse prioritarios ou preferentes serán de aplicación igualmente outros criterios de carácter prioritario ou preferente en estes anteriores que por parte do Concello de Trasmiras se poidan establecer legalmente nos pregos reguladores da licitación no contrato de concesión de obras da residencia de persoas maiores e centro de día de Trasmiras ou mediante modificación destes presentes regulamentos ou nova ordenanza ou regulamento. Terás especial atención àquela situación de emerxencia social de usuarios e usuarias informada polos servicios sociais do Concello de Trasmiras. Ao residente residente unha vez aceptado o seu ingreso terá un mes de proba durante o cal a dirección do centro comprobará se é apto para a convivencia cos demais residentes. Transcorrido este prazo sen reparos por parte da dirección do establecemento o ingreso será definitivo, con todo, desde o momento do ingreso e durante o período de proba quedará sometido a obrigacións e gozará dos dereitos propios da condición de residente. O establecido nos parágrafos anteriores é de aplicación aos cónxuxes ou persoas con análoga relación de afectividade. Vale. Dereitos e deberes das persoas beneficiarias son similares ás ordenanzas, xa que barallamos outro tipo de ordenanzas, incluso aconsellados por, como non pode ser de outro xeito, por técnicos do Concello e técnicos externos para, digamos, confeccionar estas ordenanzas. Seguramente son mellorables, eso permítenos un primeiro marxen de maniobra na licitación e despois, dentro dese marxen que nos permite a lei, en cada ano que se, digamos, modifiquen a situación anual da propia residencia na que se poderán cambiar as ordenanzas. A partir de aí, se queres, como... Vamos cambiar as ordenanzas cada ano? Que a hora de cambiar os precios, de cambiar digamos, as condicións dentro dunha horquilla, dunha marxe, pódense cambiar as ordenanzas dentro dise marxe. Pero que apartados se poderían cambiar nas ordenanzas? Os apartados que estén dentro da licitación e que estén informados favorablemente tanto xurídico como técnicamente. Entón, non cada ano.
No momento da licitación. Explíquese ben. Pero é que é o que te estou dicindo. Eu o que estou falando é que o que nos vai a marcar un punto de inicio é a licitación. É o que nos vai a marcar unha primeira horquilla de xoego. Despois, a partir da licitación, tú vas a poder xogar nas ordenanzas, podendo modificar as ordenanzas ao largo da licitación. Quero dicir con isto que estas ordenanzas podense mellorar e podense consensuar ca empresa que licite a residencia. Pero antes, non despois. E mesmo despois. Tamén a licitación marca uns máximos e marca uns mínimos. Non, as ordenanzas que usted fixo. Claro, pero marca uns máximos. A licitación, que é o paso seguinte, márcache uns máximos e uns mínimos. Vale. Tú vas ter que xogar con esas condicións de licitación. Pero tú despois podes modificar as ordenanzas. Non quere dicir que tú teñas estas ordenanzas que sean inflexibles ou que non sean mellorables ao largo do servicio e tanto por parte do Concello como por parte da empresa. Igual a empresa que colla o servicio tamén fai a súa proposta de modificación de ordenanza en función do servicio. Deberían, en algúns casos, estas ordenanzas deberían de especificalo máis, porque isto hai en algúns casos concretos nos que cable doble ou triple interpretación. Bien, entonces, non sei. Todo é interpretable. Non, quero dicir, unhas bases, unhas ordenanzas non pode ser interpretable, ten que quedar claro. Na licitación, ao mellor, cousas que non quedan ao mellor claras ao 100% agora, na licitación vanse perfilar. Nós temos varias dúdas. Non sei se usted quere continuar e despois vos léstelas, falamos, interví, tedes algo as dúdas, aportai o que irades. Eu antes do pleno preguntei se aportarades algo para as ordenanzas. Vamos a aportar agora, se nos permite. Sí, pero unha cousa é que aportes e outra cousa é que temos que aprobar as ordenanzas agora. Non vamos a modificalas ou solicitar informes agora. Hai que aprobar as ordenanzas, pero isto collese con pinzas e necesitamos que se aclaren cousas que ao noso entender aquí non están suficientemente ben redactadas e aclaradas. A noso entender temos que solucionar o problema e temos que dar trámite, porque senón xogámonos moito. Sí, pero con presa non se fai nada se non se esclarecen as cousas de forma clara. Pero que ustedes desde o miércoles pasado tuveron tempo de aportar. A min non me chamou naide. Non hai ningún rexistro de ninguna aportación súa. Nos aportámonos en pleno para que quede constancia, en acta. Vale, perfecto. Pero agora, calquera cousa que leve unha ordenanza, calquera punto dunha ordenanza ten que ser informado técnicamente. Non? Se dice que se poden emendar a posteriori. Sí, pero nos hoxe temos que facer este trámite. Se isto é o primeiro borrador, fais o trámite e despois fais a exposición. Se pode emendar, claro, ainda fai. Ustedes farán as súas alegacións e farán o que ustedes consideren oportuno. A miña intención é todo o que sexa mellorable. Sí, e eu son o primeiro que estou disposto a mellorable, pero se o que é mellorable me vai a supor un retraso que me poida comprometer a viabilidade do proxecto, ao mellor non podo correxir agora. Acaba de dicir anteriormente que se pode modificar, ou se non se pode modificar agora, podense modificar despois. Nosa aportación facémolo. Perfecto. Se se quere escoitar... Non, por suposto que se vai escoitar. Eu creo que todo o que sexa mellorable... Agora, igual que a podía escoitar agora, tamén a podíamos escoitar o xoves ou o lunes. Pero nós temos vida tamén. Sí, perfecto, pero é que eu teño uns plazos. Nós estamos a gobernar. Vostede vive desto. Non, eu vivo do meu traballo. Bueno, eu vivo do meu traballo. Que é isto? Parte do meu traballo é isto. Eu vivo do meu traballo. Entonces, eu o que teño é que gestionar. O que teño é que gestionar unha subvención que non podo, digamos,
Sí. meter a pata. Pero nós faremos unha aportación cando teñamos lido toda a documentación. Perfecto. O que non se pode comprender é meternos esta cantidad de documentación e que teñamos as propostas en 2 días. Non se pode. Porque non nos dedicamos a isto exclusivamente. Pero iso... Iso é o noso problema. Iso non é meu problema. Vale. Teño que entender. Sí, claro. Pois vostede tamén entenda que nós, se facemos ahora as aportacións e vostede acaba de decir que se poderán mellorar no futuro, pois que se incluye. A min o que me toca é xestionar. Bueno, ya non o que nos toca é propoñer melloras nestas ordenanzas, que calquera que as lea pode encontrar dúbidas, igual que as encontramos nós. Entonces, queremos propoñer melloras. Perfecto. Vale. Abrimos entonces os turnos de intervención, propoñan o que lle parezca correcto, todo o que sea mellorable. Eu, polo menos, estou disposto a melloralo. Podo? Sí. Vale, a min é que teño que preguntarlle porque temos dudas en varios puntos. Entón teño que ir, entendo que é mellor que lle vaya preguntando punto por punto para non perdernos. Vale. Bueno, en primer lugar, quen elaborou a ordenanza do acceso ás plazas? A ordenanza que na trae é o grupo de goberno. Pero quen a elaborou? Elaborámola tanto os técnicos do Concello como técnicos externos como os propios concelleiros. Vale, perfecto. A miña opinión persoal, que eu non son técnica nesto, xa faltaría máis que non me dedico a isto, pero dende o meu punto de vista isto podese mellorar moitísimo porque no que é a redacción dá lugar a moitas interpretacións e a lagunas. Empezo ca primeira. Vostede agora leu requisitos de ingreso, vale. Vou ler o primeiro punto porque o resto son todos moi similares. Veciñanza en Trasmiras con dependencia en grado 2 ou 3, sen fillos nin cónxuge, con máis dun ano de antigüedade anterior á data de solicitude de inclusión na lista da garda. Con máis dun ano de antigüedade, donde? No Concello. No Concello? Pero no Concello en que? No Concello de Trasmiras. Con máis dun ano de permanencia no Concello de Trasmiras. Empadronado? Sí. E por que non se especifica empadronado no Concello de Trasmiras? Porque, mire, este párrafo, lémolo os membros todos da oposición, e un interpreta que pode ser con un ano de antigüedade co grado da dependencia asignado, outros interpretan que pode ser con un ano de antigüedade pendentes na lista da garda. E vostede agora dice que é con un ano de antigüedade empadronados no Concello de Trasmiras. Pero que aquí non o pon. Por que non se pon? Por que non se especifica? Vostede sabe. Nós non. Con máis dun ano de antigüedade anterior á data de solicitude de inclusión na lista da garda. Podemos preguntar a algún veciño e que nos dé opinión, que seguro que tamén cada un vai entender calquera cousa, menos que isto se refire a estar empadronados mínimo con un ano de antigüedade no Concello de Trasmiras. Vale. Ser natural de Trasmiras. A que se refire? A ter casa, a tamén estar empadronado. Que entende usted por ser natural de Trasmiras? Porque os veciños seguramente o saben todos. Pero estou preguntando a vostede. No. Eu estou dicindo. Eu son natural de Trasmiras. Perfecto, por lo tanto xa está. Pero eu son natural de Trasmiras porque nací aquí e estou empadronada aquí. Perfecto. Entón, cando unha persona é natural dunha persona, que quere dicir iso? Pois, a ver, eu entendo que é ca inscripción de nacemento, pero póñano, por favor. Ser natural de Trasmiras coa certificación ou inscripción de nacemento. Os veciños seguramente o entenderon perfectamente. Os veciños seguramente o entenderon perfectamente, pero cando empecen a presentar a documentación pos baremos para acceso ás prazas, empeza a haber problemas, despois van vir as reclamacións, unha tras outra, e despois estamos con que as ordenanzas non están clarificadoras. Costa tanto ser natural de Trasmiras e poñer inscripción de nacemento? Non, verdad? Vale. Outra cousa, que tamén o leu vostede. Outros criterios que poidan establecerse prioritarios ou preferentes serán de aplicación igualmente outros criterios de carácter prioritario ou preferente a estes anteriores
que por parte do Concello de Trasmiras se poidan establecer legalmente nos pregos reguladores da licitación do contrato de concesión de obras da residencia de persoas maiores e centro de día de Trasmiras. Vale, isto é o que vostede dicía, que cando se chega a licitación que se pode marcar aí precios que xa os levamos aquí marcados, que xa están aquí marcados, na documentación contra o final, marca os prezos dos non dependentes. A ordenanza do Concello establece o mínimo e o máximo, entonces na licitación hai que acatarse a ese mínimo e a ese máximo, é o que vostede dice, pódese mellorar tirando para arriba, perdón, tirando para baixo ou subindo para arriba, vale. Ben, nós neste punto, como vostede ben di que debemos aportar, vamos a aportar a petición de que lle solicite á empresa o pago anual dun canon de entre 25 a 30.000 euros. Por que? Porque despois voume remitir o informe que hai colgado tanto de Coviastec como o que lle preparou o seu abogado Alfonso, como o que redactou a secretaria de ingresos e gastos e beneficios. Vale, pero iso vou deixar para despois. Entón, nós neste punto pode incluílo na ordenanza ou pode incluílo na licitación. O grupo da oposición solicítalle que lle pida á empresa un canon anual de entre 25 e 30.000 euros, ben para xestionalo bonificando as prazas da residencia, ou ben para reinvertindo en servizos para os veciños de Trasmiras. É outra posibilidade a contemplar. Eu vexo que non se contemplou porque o canon na documentación pon 0. Pois dende o grupo de goberno pedimos que por favor lle poña un canon á empresa, que seguro que o pode pagar, porque ten unha adxudicación para explotar esa obra de 40 anos e seguro que pode pagar perfectamente a 25 ou 30.000 euros ao ano sin problema. E que despois eso se repercuta nos veciños. Eso é o que nós solicitamos para incluir. Se quere vostede meter, considera ben meter nas bases, perfecto. Se o quere meter nos pregos da licitación, donde vostede o considere oportuno. Establece, segundo o que nos acaba de contar entonces, porque cando falan do que é no apartado das solicitudes e de documentación, cando teñen que aportar o certificado do Concello, que acredito o empadronamento, entendo que ten preferencia a xente que leve, tal como acaba de dicir vostede, un ano inscrito aquí en Trasmiras. É correcto? Vale. Bueno, pois estaría tamén ben poñer certificado do Concello acreditando o empadronamento, entre paréntesis, antigüedade mínima un ano, para que quede máis clarificador e máis especificado. Vale. E despois, agora sí que vou aos prezos que se marcan na ordenanza. Marcanse os prezos para acceder ás plazas da residencia, marcaos o Concello, como vostede ben dixo, vostedes, o seu grupo de goberno, asesorados por asesoramento dos técnicos do Concello e técnicos exteriores, márcanse para as persoas non dependentes un mínimo de 1.250 a un máximo de 1.550 ao mes. Dependentes de grado 1, un mínimo de 1.350 euros ao mes a un máximo de 1.650 euros ao mes. Dependentes de grado 2, un mínimo de 1.450 e un máximo de 1.750 euros ao mes. Dependentes de grado 3, un mínimo de 1.550 e un máximo de 1.850 euros ao mes. A miña pregunta é, estes precios son máis IVA ou sen IVA? Por que yo digo? Porque, por exemplo, na ordenanza do centro de día sí que o especifican. Exentos de IVA. Aquí non pon nada. Entón, isto tamén non hai que aclarar. Porque isto tamén vai ser outra coladeira para prezos. Isto tamén sería estaría genial que se aclarara.
Nós volvemos a facer a nosa aportación de que esta ordenanza pode mellorarse moitísimo e especificarse todo claramente. Pero cando me meto no tema dos precios, como non temos tempo porque traballamos e vivimos de outras cousas, pero sí preparamos os plenos e facemos o noso traballo, mire vostede, eu teño precios de varias residencias da contorna, porque o regulamento tamén dice que estes precios se basaron na comparativa das residencias limítrofes que hai, bla, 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 bla. Bueno, o conto é, vou empezar porque aquí teño Residencia de Porqueira, gobernada por unha compañeira súa do PP. Vale, isto é un bando, non me inventei, Isto está colgado no Concello. Ben, resulta que na residencia de Porqueira, unha persona autónoma ou que teña unha dependencia dun grado 1 paga 1.298 euros ao mes. O seu grupo de goberno marcou que a residencia de Trasmiras ande en prezo entre 1.250 a 1.550. O mínimo 1.250, Porqueira 1.298. Vale, dependencia moderada de grado 2, Porqueira marca 1.430 euros ao mes, vostedes marcan 1.450 a 1.750. Porqueira queda por baixo, Vostede marcou 1.450 e Porqueira 1.430. Dependente con grado 3, Porqueira marca 1.595 euros ao mes, vostede marcou 1.550 a 1.850. En todo momento, tendo unha residencia de 59 plazas e a de Porqueira sendo menor, teñen uns precios máis baratos que os que está propondo vostede a esta mesa de pleno. En todo momento. Esta é de Porqueira, pero mire, aquí traigo a de Residencia Monte de Barrio, de Ríos. Máis do mesmo, Son precios inferiores, que, por certo, se quere tamén teño aí o documento deles, e aí sí que especifican precios IVA incluído do 10%. Sigo sin saber que IVA ten isto. Nin se o ten incluído, nin se non, porque aquí na ordenanza non se especifica. O sea, estamos falando residencias da contorna con precios máis baratos que a nosa e con menos prazas de usuarios. A nosa veu fai un pleno venderlle a veciñanza que se ampliaban plazas para favorecer os veciños. En que se está favorecendo os veciños si estamos indo en precios? Estamos marcando orquídeas de precios máis altos que os das residencias que temos ao lado do noso concello en funcionamento. Este é o beneficio que usted lle vende aos veciños. Porque mire, que usted lle marque un precio máximo e mínimo, como ten aquí na ordenanza, permítelle que se a suposta empresa Coviastec fai a obra a un veciño dependente de grado 3, o tope máximo son 1.850, Coviastec poda poñer 1.849 euros. Porqueira ten 1.595. Para isto ampliou a residencia. A isto lle chama abaratar precios. A isto lle chama traballar polos veciños. Cando trae a esta mesa de plenos precios máis caros que as residencias que temos ao lado. Canto cobra, de media, un veciño de pensión en Trasmiras? Canto cobra? 780? No mellor dos casos, se non é dependente, pois pódelle custar a residencia 1.250, 1.300, 1.400, 1.500 ou 1.549, porque calquera deses precios poden poñelo a empresa na licitación porque é correcto, porque na súa ordenanza así o establece. Que veciño pode pagarse estes precios? Si xa sei que se pode buscar subvencións, sei non, pero non todo o mundo chega a elas. Cantos dos nosos veciños de Trasmiras van pagar estes precios? Porque unha residencia do seu grupo, das súas siglas, grupo de goberno non, perdón, que son vostedes,
ten precios máis asequibles, con menos plazas, e nós temos precios máis altos con máis plazas. Para que modificou entonces o estudio? Para que modificou o anteproxecto? Faltalle moito. No, perdone, xa estou terminando, non se preocupe. Que quero dicir con isto? Que fagan os deberes, porque está claro que a comparativa que as residencias da contorna falla, Eu, si quere, deixo ya de porqueira que aquí a ten, E que xa lle puxen o que vostedes marcaron en cada grado de dependencia. E a de Ríos tamén, Por iso non hai problema. En serio pretenden que nós votemos a favor dunhas ordenanzas que non se especifica nin se poñen as cousas con claridade para que despois os veciños non teñan problema a hora de solicitar a entrada na residencia? A hora de que se llevarem a puntuación para entrar na residencia? Isto cóllese con pinzas, E pódese mellorar. Terminou? Bien. Non llevo a contestar punto por punto porque vexo que non teñen vontade de votar a favor. Xa digo, partindo da base de que a este Concello non chegou ningunha aportación pola súa parte para poder ter en conta a hora de confeccionar as ordenanzas, nós o que temos é que xestionar. E temos que xestionar a residencia de maiores de Trasmiras, que ten unhas particularidades que nada que teñen que ver cas particularidades que teñen esas residencias das que ustedes están falando. Como, por exemplo, que aquí o que estamos falando dun sistema, o que planteamos é un sistema que é unha licitación na que unha empresa, a empresa que a queira coller, usted dá nombres, xa aventura, xa dá nombres, a mellor leva sorpresas. Entonces, hoxe, o maior dolor de cabeza que teño é ter a habilidade suficiente para saber onde está o punto óptimo para que beneficiar aos veciños e que se presenten as empresas. Vou a pôr a vostede nunha situación. Vostede falábame de 30.000 euros anuales. Vale, nós podemos estar falando ou podemos estar valorando cano. Genial. Podemos estar valorando. Pareceríanos perfecto. Pero nós, tócanos gobernar. E nós, despois de haberlo falado, chegamos á conclusión de que se somos capaces de coller, estirar a goma hasta onde dá, que nos podemos atopar? Con que o mellor que iramos estirar tanto a goma que rompa e que parte, e que non se presente ningunha empresa porque non é viable ou non é rentable o que nos planteamos. Porqueira construíuse tanto a primeira fase como a segunda fase con diñeiro público íntegro. Non hai iniciativa privada. Chegará o día que o mellor ven e se lle dice a unha empresa: ala, gestionai. Pero quen paga esa residencia é todos nós, porque é todo con diñeiro público. E aquí non. Aquí estamos dicindo a empresa que queira xestionar
A residencia de Trasmiras ten que coller e ten que pôr cartos encima da mesa. E non lle pode costar aos veciños de Trasmiras ni un euro. Iso foi unha das primeiras condicións que estuvo presente neste proxecto. O presupuesto dos veciños de Trasmiras, do Concello de Trasmiras, é dos veciños de Trasmiras. Unha residencia non pode comprometer o presuposto do Concello. E foi unha das normas que tuvemos presentes desde o principio. Os usuarios de Trasmiras que queiran ingresar na residencia como usuarios, perfecto. Que teñan privilexios, que teñan preferencia. Explícase, darlle as gracias públicamente á secretaria por encaixar esa particularidade de que teñan preferencia aos veciños e atoparlle o encaixe legal suficiente para que poidan ter esa preferencia aos veciños de Trasmiras, porque foi ela quen lle atopou o encaixe. Entonces, partindo desa base, o que non pode é a residencia, os veciños que non son usuarios da residencia, costarlle cartos. Por lo menos é a nosa intención, a intención deste grupo de goberno. E hasta o momento estamos a conseguir. Na licitación, pois, olha, ao mellor hai sorpresas na licitación. Usted atreves a dar nombres. A min gustaríame que se presentaran 3 ou 4. A min 10. Pero usted xa se adianta. Eu, por si acaso, estou lle dando toda a publicidade que podo para que se presenten cuantos máis, mellor. Xa lle digo, recálcolle. Porqueira, diñeiro público. Cualedro, diñeiro público. Rairiz, diñeiro público. Vilar de Barrio, diñeiro público. Non hai, en toda a contorna, ningunha residencia que teña inversión privada, que sea pública, que sea dos concellos, de xestión pública. Que sea de xestión municipal. De xestión municipal, que solamente é de Porqueira. Pero as outras empezaron, tanto a de Reiriz empezou con xestión municipal, está en xestión privada tamén. Entonces, nós o que estamos dicindo é a empresa que queira xestionar a residencia de Trasmiras ten que aportar tanto como aporta a administración, tanto como aporta o público. Porque non solamente é beneficiario o residente, o pueblo tamén é beneficiario de moitos máis beneficios indirectos que pode ter unha empresa ou como se queira chamar dunha residencia que genera postos de traballo, que genera movimento, que genera servicios e que genera unha economía ao redor dese negocio. E esos beneficios tamén os vai ter o pueblo. Vale, entonces tomamos nota de todo o que ustedes aporten, pero a día de hoxe o que temos que facer é votar esta proposta, que foi a que trae o grupo de goberno de Trasmiras. Entonces, votos a favor? Podo encadir unha pequena cousa, por favor? Sí, sin problema. Vale. Sea breve, por favor. Sí, vou ser. Que nos quedan puntos. Recoñece este informe que tamén está colgado? Sí, perfectamente. Vale. Mire, no informe que se basa no estudio que fixo a empresa Coviastec e no estudio do seu abogado Alfonso, que nos asesorou, marca os ingresos, os gastos e o beneficio da empresa que colla a residencia. Vale.
aquí, como ben usted ve, no resultado pon 77.928 euros de beneficio anual da empresa que xestiona a residencia tal cual a teñen vostedes establecida. Quero especificar que estes precios fanse hallando unha media. Quero dicir, pode haber xente que pague 1.300 e pico euros, dependendo do grado que teña, ou pode haber xente que pague 1.700. Co cal, este marxen de resultado sempre vai ir á alza, nunca vai ir á baixa, porque é un promedio. Vale. Resulta que estamos falando de que a residencia, a empresa, gaña no mínimo 77.928 euros anuais. Se o multiplicamos por 40 anos que ten de cesión a empresa que explote esa residencia, estamos falando de 3.117.120 euros. O sea, estes cartos é o que usted nos trae hoxe a pleno que vale a residencia que se quere facer entre as miras, que aparte da aportación pública, das subvencións do consorcio e da Diputación, e que aparte que aporte a residencia, o sea, a empresa. Estamos dicindo que esa empresa en 40 anos gana os cartos promedio, xa non digo a alza para arriba, promedio para facer outra residencia íntegra como a que vostede proxecta e o seu grupo de goberno en calquera sitio, tal cual. Estáme dicindo que por pedir un canon de 30.000 euros se pode poñer en perigo que ningunha empresa quera entrar en licitación? Home, estou falando solo da residencia, porque estes datos que teñen vostedes aquí non contemplaron as 20 plazas do centro de día, co cal son máis cartos todavía. Estáme dicindo que pedir 30.000 euros o mellor pon en perigo a concesión da obra. Si en 40 anos poden facer unha residencia íntegra como esta, privada, totalmente sin ni un solo diñeiro público. Home, a ver, é unha empresa, non é unha ONG, ven a gañar cartos. Pero mire, xa que tamén sacou o tema, que xa se me esquecía, do tema dos postos de traballo, que non ven recollido en ningún reglamento dos que nos presenta aquí, residencia de Cualedro. Ten 23 plazas, ten 8 gerocultoras. Vostedes poñen 59 plazas e poñen 16 gerocultoras. Vale? Se facemos a regla de 3 con respecto ao Cualedro, terían que ser 20 gerocultores, con respecto ás plazas que nós temos. Pero que ainda encima temos 20 plazas máis do centro de día. E esta xente ten que se repartir para ambos lados, que se van duplicar. 16 persoas para atender 59 persoas na residencia e 20 persoas no centro de día. Sacando a regla de 3 co Concello de Cualedro, eu sigo lle poñendo aquí os concellos amigos seus. Bueno, vamos de vender a moto a outros que ao grupo de oposición non lle colamos, Sabemos facer os nosos deberes e isto é moi mellorable, moitísimo. Mellóreno, por favor. Bien, algo máis? Nada máis? Vale. A súa aportación pareceme interesante. Mellor. Pero hoxe o que nos trae aprobar a ordenanza para dar trámite e sacar digamos este expediente para diante, xa que digo os seus números gordos a mí non me cuadran. E xa lle digo, creo que teño unha percepción moito máis real do que poden ter ustedes. Digo de verdade. Entonces, non vou entrar no debate, é a súa opinión, é o que teño a información. Eu tamén. Sí, seguro. Entonces, se facemos o favor, votamos, pido votos a favor. Votos en contra, abstencións.
Bien. Siguiente punto. Terceiro punto. A aprobación se procede do regulamento do réxime de acceso ás prazas de residencia de maiores. Este é o que se... Punto cuarto. A aprobación se procede do regulamento de réxime interno da residencia de persoas maiores do Concello de Trasmiras. Vale. Ben, aquí simplemente aportar que é un regulamento lóxico de normas básicas que entendemos que son estándar e comuns a outros concellos nos que teñen tamén residencia de maiores. Non sei se tedes que facer unha aportación. Vai ligada á anterior. Vai ligada á anterior, vale, perfecto. Pois entonces aproveitamos e votamos votos a favor, votos en contra, abstencións, perfecto. Quinto punto. A aprobación se procede do regulamento de centro de día de Trasmiras a acceso do réxime interno. Vale. Estamos falando de que a efectos de acceso dáselle o mismo privilexio ou na línea dos mismos privilexios de acceso aos veciños de Trasmiras e os concellos limítrofes. É un servicio que nos pareceu fundamental, é un servicio que resulta non iba dentro do primeiro proxecto, iba como unha opción ou, digamos, unha mellora, e logrouse que fora unha realidade. Esa realidade ten 20 plazas, ten máis postos de traballo e ten novos servicios para os veciños de Trasmiras. Entonces, a partir de aí, non sei se tedes que facer máis aportacións, facer as vosas aportacións. Pódeme contestar algunha dúbida máis que teño? Sí. Porque claro, este é o reglamento do centro de día. Vale. Cando, por exemplo, establece xornada os prezos, a tarifa de prezos do servizo do centro de día da residencia de Trasmiras. Xornada completa, mínimo, cobrarás entre 700 ou 1000 euros ao mes. Aquí queda moi claro, exento de IVE, o que lle dicía eu no punto anterior. Isto debería tamén especificarse nos precios dos accesos ás plazas da residencia. Estes prezos de entre 700 e 1000 euros mes conlevan comida no centro de día? Conlevan o servizo de comida? O servizo de comida vai especificado no regulamento. Pero non o dice, nin pon prezos. Debía polo. Pois non nos pon. E aquí debería poñer comida aparte ou inclúese comida. Estaría ben. Porque yo digo, no de media xornada, vale, aparece de 350 a 500 euros, pero despois, por exemplo, di media xornada con comida, de 370 a 520. Pode haber media xornada sin comida ou media xornada con comida. Vale, pero entonces a xornada completa tamén debería especificarse se entra xantar e merenda, solo entra xantar ou o que entra. Cando eu entendo por xornada completa, xornada completa. Con comida? Sí. E por que non se pon? Con comida, con merenda non, pregunto. Porque se unha persona está desde as 9 da mañá ás 7 da tarde... Continúe con as súas aportacións. Vale. Bueno, pois volvemos ao mesmo de antes. Vamos comparar os precios das plazas que vostedes marcan no centro de día que a residencia
que a teño aquí. Son as plazas. Vamos a ver. Plazas. Un segundo. Por tanta documentación teño. Perdón, aquí está. Vale. Vou comparar os precios do centro de día que vostedes marcan na ordenanza co centro de día a Solleira de Verín. Vale. Xornada completa. Vostedes poñen entre 700 e 1000 euros ao mes. Sen IVA, está exento de IVA. A Solleira de Verín, 483,81 euros. Media xornada, de 350 a 500 euros ao mes. Marca o Concello de Trasmiras. A Solleira de Verín, 241,91 euros. Comida, aparte, 118,62. Merenda, 58,74. Estou falando de Verín. E autobús, 161,31. Quero dicir que aínda que o centro de día da Solleira de Verín colla o prezo da xornada completa, que son 483,81, lle sume os 118,62 da comida, estamos falando de 603 euros. Vostede ten marcado entre 700 e 1000 euros ao mes. Xa imos por riba. Bueno, despois, nas súas ordenanzas, aparece que hai tarificacións de moitos máis servicios a maiores, aparte. Calquera persoa que queira usar o centro de día ten que levar material de uso persoal, porque se o pon a empresa, cóbrallo a maiores. Excursións, cóbrallo a maiores. Podoloxía, cóbrallo a maiores. Perruquería, a maiores. Teléfono, lavandería, todo a maiores. Aseo semanal, vostedes marcan o prezo do aseo semanal entre 30 e 60 euros. Agora compareino con outra, que a residencia de Boimorto, tamén gobernada polo PP. 20 euros, sen IVA, vostedes 30 e 60. Transporte, se está en Trasmiras, de 50 a 80 euros. Boimorto, 60 euros. Dentro do Concello de Trasmiras, vostedes de 120 a 150. Boimorto, 130. Fora de outros concellos, Trasmiras de 170 a 200 euros, Boimorto a 150 euros. Recordade que Boimorto anda moi parecido, ten unha pouca máis de poboación que a de Trasmiras. Pero ainda así... 1850. Sí, correcto, 1900, para ser exactos. Casi. Co cal, teñen precios máis asequibles. Volvemos á mesma. Non lle resultan cousas moi parecidas? Non me resultan, porque, mire... Leu as ordenanzas de Boimorto. As ordenanzas de Boimorto. 603 euros frente a 700... Tiño por costumbre non interrumpir. Solamente lle vou preguntar eso. Oste non lle pareceu algunhas coincidencias xa que me fai referencia a esas ordenanzas en particular? Se o seu asesoramento se basou no corte e pega das ordenanzas de Boimorto, por que non puxo entonces os precios de Boimorto, que son máis baratos? Ao mellor li naseu. Por que non puxo os precios entón de Boimorto, que son máis baratos? Porque ao mellor non é o mesmo sistema. E xa lle digo, aquí temos unha particularidade, que aquí hai unha empresa que ten que invertir máis de 1,5 millón de euros para poder acceder á xestión desta residencia. O importante é darlle beneficio á empresa. Para que se presente. Sí, claro. Para que se presenten, é que non quede desierto a licitación. Sí, darlle beneficio á empresa, que resulta que ela non vai adquirir beneficio suficiente neste negocio. Que va? Outro 1,5 millón por a administración, do cerreo por a administración tamén. Claro. Eu creo que son beneficios suficientes. Iso é o que cree usted, é unha opinión. É unha opinión, sí. Vale. Estou dicindo que eu manexo información, non opinión. Eu, ao mellor, na miña opinión, pois ilustre na miña opinión, justifíquese. Na miña opinión, ao mellor tamén me gustaría que fora máis económico, e que fora máis digamos, moitísimo máis beneficioso pos veciños de Trasmiras. Pero que a min, hoxe, o que me toca é xestionar. E o que teño é que provocar a situación de que se presenten
máis empresas, e de que se presenten empresas, que non me quede desierta a licitación. Estou yo dicindo, estou yo repetindo varias veces. Non sei se é que ustedes viven nun mundo paralelo ou non entenden a realidade. E a realidade é esa. A realidade é que eu teño que asegurar ou teño que intentar provocar a situación para que as empresas se presenten. A coste de cobrarle aos veciños, non? Quero dicir, o capital das ganancias promedio non é suficiente. Bien, non lle sirve. Non terminei porque me interrumpiu. Rematen porque o tempo é... Bueno, pero estamos a isto, Sí, perfectamente. Vale, estamos a isto. E isto é un tema moi importante, non como para deixalo escapar en 5 minutos. Hai que aclaralo nunha mesa dun pleno, que para iso se fixo extraordinario. Sigolle correxindo máis cousas que considero que estaría ben que especificara a ordenanza. Aquí volve remitirse aos colectivos beneficiarios que xa marcaba no regulamento de acceso ás plazas. O baremo que vai ser o mesmo tamén. Vais utilizar o baremo do acceso ás plazas, porque aquí tampouco especifica. Non o especifica. Que baremo se vai utilizar? Porque incluso lle leo textualmente un párrafo que tamén dá lugar a doble interpretación, como sempre, en todos os papéis que nos traen este pleno hoxe, valorando as solicitudes conforme a criterios de puntuación obxectivos que se establezan para a admisión das mesmas pola propia Comisión Técnica do Centro, con consulta previa á aprobación posterior do Concello. Usamos o baremo igual, o mesmo, co de acceso ás plazas, ou valora a Comisión Técnica do Centro? En que quedamos? Porque tamén cabe lugar a doble interpretación. Porque non se especifican en todas as ordenanzas que se traen hoxe a estas mesas as cousas claras e ben redactadas? Non costa nada facer as cousas ben, Esta residencia é un proxecto moi potente. Hai que atalo ben dende un principio. Non presentar cortapegas de outras documentacións que andan por aí de outras residencias. Home, isto non é serio. Rematou. Perdón, un momento. É sobre a admisión, é dicir, sobre a solicitud de ingreso na residencia, que plazo se va? Eso foi no punto anterior. Está. Vale. Pois tampouco pon. Claro, que non pon na documentación. Mire cantas dudas temos. Perfecto. A mí pareceme moi ben que teñan a súa opinión sobre todo isto. Respeto, pero a situación non é a mesma. E a situación é... A nosa situación é que temos que gobernar e que temos que sacar isto para adiante. Pero as achegas que nós lle facemos... Perfecto, a mí parece vai nas tomar en conta, vai nas modificar, vai nas revisar... Teñen a súa opinión. Vai facer algo. Ahora mismo o que teño é que... Ahora mismo o que temos é que facer a votación destas ordenanzas que foron as que o grupo de goberno trouxo á mesa. Entonces, votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bien. Vale, sexto punto. Deixar sen efectos se procede o estudo de viabilidade do contrato de concesión de obra pública da residencia de maiores de Trasmiras presentado por Coviastec ao abeiro do artigo 247.2 da Lei de Contratación de Servicios Públicos, non? Lei de Contratos Públicos, vale, perfecto. Precisamente, xa que vostede puña nombres de empresas, espero que esta empresa se presente, onde está e as outras,
Esta e as outras. Xa lle digo, desde un principio a intención deste grupo de goberno foi darlle toda a publicidade posible a este proxecto para que calquera empresa que chegara a calquera ámbito deste mundo das residencias de maiores, para que se animaran e que presentaran ou por menos que miraran o proxecto de Trasmiras. Nunca se fixo nada, digamos, a espaldas de. Entonces, a lei é a que lle otorga a calquera empresa a capacidade de ter un beneficio en puntos a hora de licitar un servicio, sea de basura, sea de augas, sea de residencias de maiores ou sea o que sea. Unha empresa presenta un estudio, presenta un estudio económico no que nos dice o Concello de Trasmiras: se vostedes poñen a funcionar este servicio, nós estamos dispostos a asumilo e invertir neste servicio. Vale, eso é o que nos axuda, digamos, a facer, a sacar para diante esta iniciativa, este proxecto. Con que nos atopamos? En principio, había unha aportación pública de 750.000 euros que nun principio renunciamos para poder acceder a máis financiación noutra liña de financiación que iba a sacar a Administración Pública, neste caso a Xunta de Galicia, na que se pide 1.200.000 máis 250.000 da Diputación. Optamos con ese mismo estudio e con ese mismo proxecto, optamos a esa subvención con toda a boa suerte de que nos la conceden en os máximos que pedimos, o sea, 1.200.000 euros da Xunta de Galicia máis 250.000 que aportaba a Diputación. 1.450.000. Unha vez que tomamos a decisión, este grupo de goberno, de aspirar a máis e de que houbera máis inversión, ou que a mesma inversión, que houbera máis servicio, e facer un proxecto máis potente, decidimos que se fixera un novo anteproxecto con máis plazas e máis servicio. Un servicio de centro de día de 20 plazas. Ben, o que nos informan os técnicos é de que non é viable ter en conta, darlle eses, porque estamos falando de outro proxecto, estamos falando de outras condicións, seguir mantendo eses puntos a maiores con esta empresa. Vale? Corrígeme se me equivoco, María Jesús. O que decidimos foi apostar por ese novo anteproxecto e ese novo servicio de centro de día. A costa destes puntos a maiores, pois, se os servicios técnicos dicen que temos que prescindir destes puntos, pois teremos que prescindir. O que importa é o servicio ya maior residencia. É no que estamos. Así que é do que trata este punto. Se teñen algunha aportación a facer.
Fala vostede de interese a que se presenten, que ten interese a que se presenten varias empresas Cuantas á máis, obra. mellor. Vale. Pois mire, ese interese xa llo pechou vostede ou llo limitou vostede no momento que elabora o que son toda a documentación en base a que a empresa ten que facer, a empresa que queira optar a obra, que ten que facer a elaboración do proxecto, a construción e a xestión. No momento que vai todo unido no mismo pack, xa lle pechou a porta a moitas empresas. Pero, bueno, vostede é coñecedor deso, sabe? Sí. Porque tamén hai moi poucas empresas, entre elas Coviastec, que son desas poucas empresas que fan proxecto, executan obra e xestionan a obra. Recurrimos a unha orega que non pode facelo porque non pode xestionar. Recurrimos a outras que están na mesma situación, pero vostede venos vender aquí a pleno que lle interesaría que se presentaran moitas empresas, pero cando saca o tema da residencia, saca o no PAC, porque, a ver, está moi ben que lle veña a vender aos veciños que mira por eles e que por eso mete máis plazas, pero tamén hai que venderlle aos veciños que probablemente hai que haxa unha empresa supostamente que está detrás, que lle está dicindo a vostede cantar máis plazas, metendo un centro de día, canto máis servicios, máis rendimiento, máis vamos a cobrar. E recordemos que as empresas, todas as empresas traballan por rendimiento. As ONGs traballan por axudar humanitariamente. As empresas traballan por rendimiento. Aquí, por moito que vostede, que o volvo a decir e que o digo en directo en pleno, vese claramente unha intencionalidade de ubicar este tipo de obra hacia certos lados. Amiguitos de... Terminou. Algo máis? No. Nada máis. Bien. Vale. Sigo dicindo, é a súa opinión. A esta licitación que vamos a facer en Tres Miras pódese presentar evidentemente calquera empresa que teña dereito e que teña unha clasificación igual que a todas as empresas ou as obras, mellor dito, que teñen un mínimo de envergadura e un mínimo de responsabilidade. Digo eu, non valerá, o Rivero non se vai poder presentar. E por que non presento a xestión por un lado e a construción pola outra? Eso fixeron outros que hoxe teñen comprometido a subvención. Sí. Pregúntelle que a lo mellor algúns son compañeros seus. Pero dígame vostede. Non teño por que nombrar Si nun pleno de Trasmiras a ningún pleno de ningún concello. Eso fai vostede. Pero si ten a información... Sí, pero a información é para min. É para ver, porque tamén me preocupo do que están facendo de outros sitios para ver se aprendo algo. Pode soltalo ao aire que queda aí, se non o justifica, pero como fai con todo. Cando sea público, vostede mesma se vai a dar de conta. Cando sea público, e haxa concellos que non dan sacado pa diante o expediente e que non dan sacado pa diante a licitación da obra, porque, ao fin e ao cabo, é o que teñen que facer, a obra, pois nin eso. No, a obra é xestión. E sobre todo lle digo máis, podolle falar de dous casos en particular que foron co proxecto por diante. E ao mellor non dan chegado. Entonces, xa lle digo, ustedes den a súa opinión. É a súa opinión tamén. Non. Estou dicindo que ainda o outro día estuve co presidente da Xunta. E é unha preocupación que ten. A ver, eu se quero argumentar algo dou datos. É unha preocupación que ten. Home. E cando sea no seu día, porque isto vai saber os concellos que demos sacado pa diante o proxecto e os concellos que non den sacado pa diante o proxecto, falamos. Entonces despois veremos pois que non fixo mellor ou que non fixo peor. Entonces, a partir de aí ou que non o fixo, como di vostede. Porque houve algún que xa renunciou. Creo. Non dou datos,
Precisamente por eso, porque non o teño confirmado, non teño documento á vista. Mire, non se ven ao mes así dun pleno soltar información sin aportar datos, Sí, como vale, vostede debería ver, pero vense a opinar do sexo dos ángeles. No, vense a tratar estes Verdad? temas que Ou estamos tratando. de realidades paralelas. Vense a tratar os temas que estamos tratando. Eh, Eso paga vostede no bar. Sí, seguro que sí. Ben, temos que someter a votación ou simplemente a dar... Aí non veis, logo é escutar. Bien. Entonces, unha vez explicado, Logo estes en un pleno, unha vez, no 9 de agosto, e agora te dejas aquí. bien, nos damos por feita a información da secretaria no que nos dice que eso ten que ser que lle temos que retirar, digamos, eses 5 puntos de beneficio a esa empresa, xa que estamos falando de outras condicións, de outro proxecto e de outras condicións, e que non son extrapolables os 5 puntos que se lle daban nun principio a realidade que temos agora. Por lo tanto, ten que prevalecer iso. Entonces, votamos a favor, votos a favor. Bien. No seu momento votamos a favor e agora volvemos a votar a favor para que se retire. Perfecto. Por unanimidade, entonces, menos mal que por lo menos un punto vai por unanimidade. No, van dous. Faga ben os deberes de apunte, Vale. Bien. E nosotros abstivémonos, que non é votar en contra. Bueno, pero non é votar a favor. Pero tampouco é Pero votar, non é votar a favor. tampouco é votar en Non é contra, votar a favor. Ollo, Bien, perfecto, pero non é votar porque a favor. puxemos un montón de aportacións e caso omiso, Sí. polo que vemos. Ben, levantamos a sesión. Moitas gracias. Non te